Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Ana Belén Corbacho é unha poeta coa que me honro compartir espazo no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Esta mestra da palabra expresa en cada un dos seus traballos a súa enorme sensibilidade. Hoxe voulle poñer voz a dous poemas que no número 15 da nosa revista Ana Belén regálanos, cos títulos de A poeta e especialmente emotivo para min porque me sinto identificado de forma directa, O pé da lareira. Grazas, Ana Belén. A poeta. A sensibilidade suscita máis sensibilidade. O amor suscita máis amor. A sensibilidade, o amor e as letras xeran a alma do poeta. Nunha gran cidade, hacia as aforas do casco vello, casona de amplas alcobas, luxosos móveis de cedro, xamais gustaría de bonecas, nen xuguetes fastuosos. A inquedanza de Ximena levaría ata un tesouro. Cantos libriños empilados naquel segundo andar. Sería ese o gran segredo que a lúa tiña que guardar, pois descoñecendo as letras, cada noite os visitaba, procurando neles cores azuis, vermellos, malvas, e tecía con eles contos nos que puña moito garbo. Tamén acenos e voces que semellaban remedalos naquelas noites de xixilo, que a mantiveran esperta, medrou o seu enxeño, nacía unha poeta. O pé da lareira. Moitas veces a desmemoria e a cara auta nos afasta da aventura, pero tamén das tebras vividas no pasado. Sentadiño ao pé da lareira, da corda a un vello reloxo que asiña pasou a vida. Descoñece os aniños que xa contan hoxe. No regazo, unha bella foto descolorida polo tempo. No seu engurrado rostro, tamén abrancuxado, reflicte o lume aceso. Cos olliños húmidos e xa encobeirados, olla aquel retrato, e cun xesto dubitativo de novo volve miralo. De súpeto, tórnase ledo, colle folgos no peito e alenta xa aliviado. Ao recoñecer naquela foto a quen lle sorría diario, que te inmuda a desmemoria. Soterroulle o pasado. Nin lembranzas, nin retrato, tan só hai un espelliño no que se mira reflectado. E transcorren así os días ao pé daquela lareira, feliz na desmemoria que lle debuxa cada día unha vidiña nova. Grazas, Ana Belén.